Imos retirar o ventilador e o disipador. Dicir que xeralmente o ventilador non se soe quitar, o que se saque é o disipador, vale? Entón, primeiro que facemos é desconectar o ventilador da placa. Localizamos o... vale? Simplemente vai hacia arriba porque creo que non ten pestaña. Vale. Liberado o cable do ventilador, o que facemos é... vale, vamos a liberar o disipador. Vedes todos que ten unha palanquiña, creo que de cor azul, lila. Vale, dádelle esa palanquiña hacia arriba. Hacia arriba. Correcto. Liberou. Vale, se vos fixades, ten do lado contrario a esa palanquiña, ten unha pestana metálica. Vale? Esa pestana metálica o que hai que facer, non lle toquedes todavía, que vos explico. Cun dedo, pulsades hacia baixo, vale? E co outro, tirades hacia atrás, vale? Explico. Este é o disipador, vale? Cun dedo pulsades no saínte metálico que está na parte de arriba e con outro dedo tirades hacia atrás. O que queremos facer é esa palanca, vale? Queremos pulsar hacia baixo, este efecto de pulsar e tirar hacia atrás, vale? Alguén lle quedou alguna dúbida? Sí. Ahora vou contigo. Que o faga Jacobo. Bueno, eu estou improvisando, Tamén poderíamos, bueno, podemos tamén, se queredes, polo outro lado, sí? A ver se por outro lado é máis fácil. É hacia baixo e hacia fora. E desatornillamos. No. Vamos por partes. Vamos a procurar sacar un con xeito e un pouco hacia baixo e hacia atrás. Non. E así, fíjate, vai no ti. É moito máis fácil do que parece. É do lado contrario, tedes que perdonar. Vale, liberado. baixo. E agora liberas o do outro lado. Hacia baixo e hacia atrás. Non vos preocupedes, vou con vos.